A continuación, vai vostede ver dúas veces seguidas unha reportaxe sobre a actriz Dorotea Bárcena. Tome as notas que precise. Leva actuando uns 60 anos e é que o teatro é a súa gran paixón dende pequena. Conversamos coa actriz sobre a súa extensa carreira que corre parella á historia do teatro galego. Abrimos as portas en Miraxes para falar con Dorotea Bárcena. É unha das responsables de que o teatro galego se profesionalizase. Co grupo Esperpento, con Teatro da Marigaila, subiu aos escenarios nos anos 70, pero a paixón de Dorotea Bárcena viña de antes, case de cando aprendeu a falar. Facía representacións con queixón e sacaba os bonecos e escribía os guións e todo para montar. Depois cobraba 10 céntimos unha perra que se chamaba, unha perra gorda que se chamaba, aos rapaces do barrio para ir ver la representación. O sea que a miña vocación digamos que naceu comigo. Arrastrou eses primeiros recordos de infancia toda a súa carreira, tamén os de moza, cando nun colexio de monxas de Vigo montaba obriñas cada domingo para as serventas da cidade. E facía os papéis masculinos que nos ponían unhas bombachas que ni siquiera levábamos pantalones porque naquela época poñer pantalóns é terrible. Abra cadabra, pata de cabra. Polo poder que teño, converto este oso nunha muller. Voilà. Ela chámalle a súa pequena vinganza, referíndose a que no teatro clásico os papéis femininos eran interpretados por homes. Dorotea fálanos de sexismo no teatro, de que faltan papéis consistentes para as actrices. Por iso montou a súa propia compañía, Teatro da Lúa, e comezou a escribir as obras que lle gustaría representar. Se eu non chego a escribir obras, eu tiñame que retirar do teatro. Era gorda e muller. A onde iba eu con semellante equipaxe? Pois con tal equipaxe fíxose cargo de 9 montaxes teatrais. Interpretou e escribiu máis dunha dúcia, dirixiu o Centro Dramático Galego e co Nacional participou na montaxe de Martes de Carnaval de Valle Inclán. E aí facemos a conexión co cine, dende Divinas Palabras ata Ilegal. Coa televisión chegalle o recoñecemento do gran público e, a pesar de todo, antes de cada función, a actriz non deixa de sufrir pánico escénico. O pánico a que o público te patee, te berre, que se te esqueza o papel, que teñas un blanco destes que non sabes, porque estes blancos é como se te marcharas a outra dimensión. De repente estás e non sabes onde estás. O único que foi quen de atrapar foi a este pixirica. Agora mesmo anda de xira presentando Que Vetech con Teatro do Morcego. Tamén ten outro pequeno espectáculo no que volve encarnar a televisiva amadora. Eu espero non morrer sin facer a Celestina. Espero. Pero bueno, quen non sabe, pero gustaríame moito facer a Celestina. A pesar das varias doenzas que sofre, Dorotea segue no teatro co mesmo entusiasmo co que comezou, soñando cos papéis que están por vir. Leva actuando uns 60 anos e é que o teatro é a súa gran paixón dende pequena. Conversamos coa actriz sobre a súa extensa carreira que corre parella á historia do teatro galego. Abrimos as portas en Miraxes para falar con Dorotea Bárcena. É unha das responsables de que o teatro galego se profesionalizase. Co grupo Esperpento, con Teatro da Marigaila, subiu aos escenarios nos anos 70, pero a paixón de Dorotea Bárcena viña de antes, case de cando aprendeu a falar. Facía representacións con queixón e sacaba os bonecos e escribía os guións e todo para montar. Depois cobraba 10 céntimos unha perra que se chamaba, unha perra gorda que se chamaba, aos rapaces do barrio para ir ver la representación. O sea que a miña vocación digamos que naceu comigo.
Arrastrou eses primeiros recordos de infancia toda a súa carreira, tamén os de moza, cando nun colexio de monxas de Vigo montaba obriñas cada domingo para as serventas da cidade. E facía os papéis masculinos, que nos ponían unhas bombachas que ni siquiera levábamos pantalones, porque naquela época poñer pantalóns é terrible. Abra cadabra, pata de cabra. Polo poder que teño, converto este oso nunha muller. Voilà. Ela chámalle a súa pequena vinganza, referíndose a que no teatro clásico os papéis femininos eran interpretados por homes. Dorotea fálanos de sexismo no teatro, de que faltan papéis consistentes para as actrices. Por iso montou a súa propia compañía, Teatro da Lúa, e comezou a escribir as obras que lle gustaría representar. Se eu non chego a escribir obras, eu tiñame que retirar do teatro. Era gorda e muller. A onde iba eu con semellante equipaxe? Pois con tal equipaxe fíxose cargo de 9 montaxes teatrais. Interpretou e escribiu máis dunha dúcia, dirixiu o Centro Dramático Galego e co Nacional participou na montaxe de Martes de Carnaval de Valle Inclán. E aí facemos a conexión co cine, dende Divinas Palabras ata Ilegal. Coa televisión chegalle o recoñecemento do gran público e, a pesar de todo, antes de cada función, a actriz non deixa de sufrir pánico escénico. O pánico a que o público te patee, te berre, que se te esqueza o papel, que teñas un blanco destes que non sabes, porque estes blancos é como se te marcharas a outra dimensión. De repente estás e non sabes onde estás. O único que foi quen de atrapar foi a este pixirica. Agora mesmo anda de xira presentando Quebetech con Teatro do Morcego. Tamén ten outro pequeno espectáculo no que volve encarnar a televisiva amadora. Eu espero non morrer sin facer a Celestina. Espero. Pero bueno, quen non sabe, pero gustaríame moito facer a Celestina. A pesar das varias doenzas que sofre, Dorotea segue no teatro co mesmo entusiasmo co que comezou, soñando cos papéis que están por vir.